Pero bueno, é o meu galego. Que mola, eso mola. E non me rindo e quero melloralo. O meu galego ten que ser o de Lugo, o meu galego é o de Bergantiños, o meu galego calé. Calé. Fun dar clase a Muros e a Serres de baile e de pandeireta durante 5 anos. O que tal se rían as pobres de min, porque eu intentaba falar ese galego que estaba aprendendo, que estaba picando na mina del, sabes? E chegaba ali a Muros, elas que era precioso. Claro, é un muro, o sea, eu tamén teño geada, o seseo. Claro. E eu gústame tanto tamén que ás veces quero variante dele. coller esas variantes e teño unha mestura complicadísima de é o meu galego. Que mola, eso mola. E non me rindo e quero melloralo. Agora, por exemplo, estuve en varias producións onde hai lingüista. E claro, danos cera, Vamos candela. pero que é maravilloso, porque é a única maneira de pensar en melloralo. E entón a min, volvendo ao tema, dábanme cera co galego. Entón eu non é poñer excusas, é dicir, tes razón. Se quero traballar, ou estou traballando na Televisión de Galicia, o meu galego tería que ser, home, non sei se impecable, Impecable. pero polo menos non dar vergonza. Ai, vergonza, hai cada vergonza.